Bo día, tras esta breve pausa, continuamos coa xornada nesta mesa de experiencias de centros, na que nos acompaña María del Carmen Cés. Non se escoita? Perdón. Comentábamos que tras esta breve pausa coa xornada continuamos agora nesta mesa de experiencias de centros na que nos acompañan María del Carmen Cés Couto, a miña dereita de todo, e Silvia Pérez Madariaga, mestras apaixonadas polas bibliotecas creativas. María del Carmen Cés é a responsable do programa de Biblioteca Creativa do CEIP Emilia Pardo Bazán en A Coruña, centro que participa no programa Plan B dende o curso 2018-19. Silvia Pérez, pola súa banda, é a responsable da biblioteca do CEIP Plurilingüe de Louro, en Muros, centro Plan B dende o curso xa 2007-2008. Hoxe están con nós para compartir as súas experiencias e reflexións sobre as importantes transformacións que están tendo lugar nos últimos anos nas bibliotecas escolares, especialmente no que respecta ao deseño e a evolución dos espazos creativos, que permiten acoller todo tipo de actividades e iniciativas nas que as persoas usuarias poden encontrarse para pensar, deseñar, facer, construir e, en definitiva, para aprender xuntas, posibilitando tanto ao alumnado como ao resto de membros da comunidade educativa múltiples oportunidades de aprendizaxe, de expresión e de creación. Moitísimas grazas ás dúas por aceptar o noso convite e benvidas. Bueno, pois, se me escoita, sí. Nestas xornadas que temos este curso tan teatrais, abrimos o telón nesta sala para presentar a Biblioteca Creativa. Neste primeiro acto sacamos a escena os recursos. Eu aquí fixen unha selección dos recursos que nestes últimos anos cobraron máis protagonismo no noso centro. E que gardan tamén relación coa entrada do noso centro hai, penso que 4 ou 5 anos, eso xa dubido, no programa de Biblioteca Creativa. Bueno, sabedes que neste programa, o primeiro ano, pois se nos dá aos centros os escornabots, que hai que montalos no centro, no noso centro xa os montaron o alumnado. Durante estes cursos fomos recibindo outro tipo de robots que ofrecen máis posibilidades, pero, bueno, o Escornabot, sabes que ofrece a posibilidade de crear en torno a él moitas actividades creativas para traballar calquer tipo de contido, desplazando por unhas casillas ese robot. O segundo ano en Biblioteca Creativa mercamos unha impresora 3D, agora xa temos dúas no centro. Tamén nesas xornadas de Biblioteca Creativa tomamos contacto co funcionamento da placa Makey. Despois no noso centro nos formamos na utilización da placa Microbit, da que somos fans no noso centro. Bueno, nestes anos tamén fomos recibindo, bueno, seguro que nos vosos centros se está recibindo bastante material digital, ou eso tecnolóxico, eso espero que vos vaya chegando. Neste acto número 2 saen os programas. Non se escoita, perdón. Falarei máis, así mellor. Bueno, serían os nervios do principio que falo máis baixiño. Ahora se escoita? Sí. Bueno, neste segundo acto saen a escena os programas, xa que eses recursos que acabo de mostrar na primeira diapositiva necesitan duns programas específicos nos que nos temos que ir formando. Non so que, bueno, poño aí Edisgal para, bueno, polos programas que veñen neste programa e que o noso alumnado pois utiliza nos portátiles, para os que teñades Edisgal no centro. Nós o que facemos é, a través dos PFPPs, irnos formando na utilización destes programas, porque, ademais dos mestres, tamén despois temos que ensinar o noso alumnado a utilizalos. No acto número 3 sacamos a escena os materiais.
É moi importante que o alumnado teña ao seu alcance diversidade de materiais. Eu penso que é o máis coñecido e utilizado é o cartón, pero, bueno, por exemplo, estar nunha aula de infantil e primaria teñen que estar presentes tamén os materiais da natureza, follas, paus, pedras, area. E no noso centro levamos a cabo un proxecto nestes 2 últimos anos sobre os téxtiles, entón tamén o noso centro se encheu de distintos tecidos. O que máis utilizamos foi o fieltro, pero, bueno, por exemplo, este que é o produto final do proxecto está feito sobre liño, pero o fieltro dá moitísimo xogo. E agora coas cortadoras láser pois tamén aí abre un abanico de posibilidades. Bueno, o que aparece debaixo é o PLA, que é o material que se utiliza nas impresoras 3D, e despois, bueno, non sei se debería estar aquí no dos materiais, pero, bueno, para mí é moi importante tamén, sempre nas aulas pensamos en eso, que temos que ter papéis de diferentes colores, cartóns, e todo este tipo de material que sirve para montar nun momento un circuito electrónico básico tamén debería estar ao alcance do alumnado dentro da aula, e que monten esos circuitos con un LED, con un motor e que lle poñan a calquera cousa que o fan e tamén abre un abanico de posibilidades para o noso alumnado. Neste acto número 4 xa aparecerían os produtos. En primeiro lugar, puxen os audiovisuais. Ao facer calquer tipo de produto deste tipo, pois se desenvolven as habilidades comunicativas e as tecnolóxicas. Realmente, estes que aparecen aquí pois van en relación co tema anual que estábamos traballando ese ano no centro. Aí fixemos un debate político porque coincidiu que estábamos traballando os medios de comunicación e foi nun momento, non sei en que curso foi, pero coincidiu que había moitas eleccións. Entón fixemos o debate político. Todas as montaxes que poñemos detrás é co croma, entón os nenos despois lles fai moitísima gracia verse que aparecen nun plató de televisión. Incluso aquí colléramos o de Ana Pastor e facían aí un debate. O da dereita fixemos cos pés na terra, era por unha temática que estábamos traballando os ecosistemas e era un pouco para reivindicar este papel que tiñan en Galicia a xente de antes, que reciclaba todo, incluso os somieres para os peches das parcelas. E, por exemplo, o de abaixo foi para conmemorar o Día do Libro, e ti en que libro queres entrar, que se, por exemplo, cada neno escollía un libro o que lle gustaba, co croma, coa tela verde detrás, pois decías, a ver, pois quero estar nesta páxina do libro. Sacábamos unha foto na postura que cadraba nesa páxina, sacas o fondo, que incluso neste caso non fai falta o croma, o sea, se pos unha parede blanca detrás e lle quitas o fondo, isto dá xogo porque podes levar ao alumnado a calquera sitio, ao espacio, a páxina dun libro ou donde queiras. Bueno, todas as actividades que facemos tamén coa radio agora, pois hai actividades que poden ser pois entrevistas da xente que pasa polo noso centro, pero se poden facer tamén pois programas moi creativos. No noso curso pasado, para conmemorar a figura de Luisa Villalta, lles plantexamos un binomio fantástico ao alumnado no que tiñan que relacionar a biografía de Luisa Villalta, por exemplo, cos instrumentos coa familia de corda fretada, para que eles, a ver, porque aí realmente vas guiando un pouco ao alumnado, un pouco a donde queremos leválos, non? E entón, despois, cando gravamos o programa, pois coincidía que cando se falaba da infancia, pois sonaba unha obra de Bach na que o protagonista desa obra, bueno, aí se escoitaba sobre todo o violín. Despois, na adolescencia, era unha obra de Bach na que se escoitaba unha viola, na madurez un violonchelo e para a morte o contrabaixo, no? E quedaba pois moi emocionante. Bueno, eu estaba moi emocionada escoitándos e con esa música. A elaboración de maquetas. Bueno, as maquetas teñen un potencial educativo increíble. Realmente, cando os rapaces están facendo unha investigación, o feito de que eso que ven nun papel, que despois eles o podan ver e tocar, e xa non é que o van a tocar, é que eles o van a construir, pois fai que a aprendizaxe sexa pois moito máis significativa. Despois, cando tives aí a maqueta diante, bueno, esta non por nada que temos un cariño moi especial porque está baseada nunha ilustración de Paco Boluda,
que é un ilustrador arqueolóxico de Ourense que colaborou con nos no proxecto e nos mostrou esta maravilla da nosa arquitectura. Normalmente as saunas é unha sauna que aparecen fora dos castros en Galicia e é unha construción que prácticamente non coñecemos e está baseada nun resto arqueolóxico. Este é de esa pedra formosa, está no norte de Portugal, pero o sea, no territorio de Galicia, o sea, temos restos arqueolóxicos de saunas. E é unha construción espectacular e que fai que incluso te apetezca investigar máis sobre este tipo de construcións, no? E as maquetas o que teñen é eso, que te apetece desde que ates aí, pois motiva moito para seguir investigando. Como dixen antes, o da importancia dos materiais, non só vamos a utilizar cartón. Entón, por exemplo, esta é unha vivenda da idade de bronce que está feita con xesta a parte de arriba, que saímos a buscala aí ao lado do cole, unha mezcla de barro con palla para a estrutura da... Bueno, eso para cubrir as paredes, e despois a estrutura está feita con paus que recollemos no patio. Isto sacamos, nos seguíamos moito a que é moi interesante a conta que ten o Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, que non sei a quen teñen aí, o sea, colgan unha información super breve, concisa, con unhas ilustracións super claras. Entón, nos, pois o que fixemos foi coller este material e realizar a maqueta, que neste caso non é de cartón, non? Está feito con materiais da natureza. Aquí poño xogos. E isto era polo que vos decía antes de por que somos fans da placa microbit. Isto, por exemplo, foi para unha invitación que nos fixeron no Concello de Muros e dun espazo de coworking que hai ali para participar nunha campaña para concienciar sobre o consumo masivo no Black Friday. Entón, nos fixeron uns obradoiros no cole cos nenos e despois todos os centros educativos de Muros nos xuntábamos nun cine que hai ali en Muros e presentábamos as propostas que queríamos. Entón, aquí o alumnado que fai é elaborar en torno á placa microbit. Realmente tes que elaborar absolutamente todo. Tes que facer a programación. Decidimos facer, por exemplo, o muñeco ese de arriba que aparece aí, que vos recorda o de Operando. Aquí realmente era eso, fixemos un mural, bueno, o alumnado realizou unhos murais no que, por exemplo, se explicaba como os plásticos chegan a formar parte, pasan a cadea alimentaria, e entón aí o que extraían eran os plásticos, non os osos, que é o xogo que todos coñecemos. Na parte de abaixo era extraer o plástico das praias, e o da dereita da canasta, que vedes que tamén ten a placa microbit, aquí era, o xogo se chamaba unha canasta polo comercio local, que entón os nenos tiñan que introducir a pelota na canasta e che sale a puntuación na placa microbit. Pero realmente aquí o alumnado que ten que facer é absolutamente todo. Programar, facer os xogos, facer nun texto as explicacións do xogo, fixemos murais e realmente a nivel creativo as posibilidades que teñen as placas, a Makey tamén, pero bueno, o da microbit, o sea, aí se abre un abanico de posibilidades que é algo increíble para os centros e para o alumnado. Bueno, 3D. Nesta ocasión, o noso alumnado aquí o que fixo foi realizar as xollas da época da prehistoria aquí en Galicia, as racadas torques. Por exemplo, antes de realizar unha actividade esta tamén se fai unha investigación e o alumnado o que fai é fixeron primeiro o debuxo do Torques de Burela, que son de por ali cerca, e bueno, que ademais o Torques de Burela é unha maravilla. Despois tamén fixemos, antes de realizalo con Tinkercad, o diseño, fixeron o Torques con plastilina. Por que? Porque coa plastilina tamén ti o que faz é pensar e eres máis consciente das formas das que está construída esta peza ou calquera outra. Mirade, o Torques de Burela a finalización é bastante máis complicada. Hai que cortar un cono e darlle a volta e pegalo, non? Entón, que a finalización é esa forma de cebola
que realmente, como vedes aí, é unha esfera que cortas e lle pegas un cono. Por exemplo, esta o alumnado, ali as aulas son mixtas, e alumnado de cuarto, quinto e sexto, isto, algún neno en menos de un cuarto de hora casi tiña diseñado isto, porque isto realmente é un diseño moi fácil, desde que sabes utilizar o de como se cortan e como se suman as pezas en Tinkercad, pero así, o sea, a peza do... E despois, bueno, teño ali un compañeiro que é un crack, entón, bueno, despois ali sale toda a impresora sin ningún problema con el. Pero, bueno, para o alumnado o que fai coas impresoras 3D, o importante é este deseño con Tinkercad. Despois do outro, se non funciona ou non, pois xa nos temos que encargar os profes, no? E o cubo que hai aí tamén, eso é do banco de recursos que hai de Thinkiverse, que isto o sacamos, o imprimimos, o pegamos todo, e ese cubo que quizáis o coñecedes porque normalmente eso lle pos, hai un programa que pos unha tablet, entón ves en 3D, sobre todo se utiliza para o aparato digestivo ou así, pero tamén permite que se lle introduzan imaxes. Entón nos introducimos tamén aí o torques de Burela para que o puidesen ver e xirar. E, bueno, Alejo, o meu compañeiro, pois chegou a introducir tamén o petrolifo de Laxe das Rodas, que era sobre o que levábamos a investigación. Despois, sobre os téxtiles, bueno, xa vos digo, realizamos un proxecto nos 2 últimos cursos, durou 2 anos, donde queríamos introducir os textiles no centro e colaboraron con nós, como se ve aquí, isto evidentemente, esta parte que temos aquí do petrolífero non o fixeron os nenos, o fixeron as mulleres costureiras de Louro, e os nenos o que fixeron é a parte de atrás, que por a parte de atrás leva 300 LED. Bueno, aquí vedes que este tamén foi unha actividade super bonita. Isto tamén se pode dicir que é unha maqueta e é textil. Para realizala utilizamos unha ilustración que ven no libro de Galicia Pequeniña, Historia de Galicia Pequeniña. Lle pedimos permiso a César Cequeliños e a Jorge Campos, que, bueno, inmediatamente nos enviaron a lámina do libro para que non, porque senón no libro pois estaba partida. Aquí cada neno, aparte que está, os petrolíferos que están aí bordados están con fío normal, pero vedes que ao lado de cada petroglifo hai un puntiño. Ese puntiño sí que é fío conductor, e despois ese punto que aparece á esquerda no océano Atlántico, pois se ti tocas no do océano Atlántico e en calquera punto que hai ao lado de cada petroglifo, pechas o circuito e se escoitaría a información de cada petroglifo. O alumnado tuvo que buscar... Isto é super sencillo, a programación e todo, o alumnado tivo que buscar a información, se grabou a información na radio, e despois a programación que está feita coa Makey, non con a Microbit, pois o resultado tamén estéticamente os tecidos dos produtos, cando se fai un produto así con tecidos queda moi bonito. E, bueno, que ademais, pois os petrolíferos é que son preciosos e temos todo o territorio plagado destas maravillas. Os pequenos, o de coser, foron casi os que mellor o colleron. E tamén facíamos isto, por exemplo, son dos que temos en Louro. E despois, a ver, esta parte, nós tivemos a sorte, xa cando plantexamos o proxecto, lle pedimos a unhas mulleres que hai Louro, nós somos dun sitio moi pequeniño, que nos coñecemos todos. Entón, ali hai un grupo de mulleres que forman parte dunha agrupación folclórica, elas saben coser, fan os traxes da agrupación, do traxe tradicional galego, e entón elas viñan os venres e lles ensinaban a coser aos nenos e aos profes. Por exemplo, elas nos fixeron todos estes traxes para todos os nenos e para o profesorado. Nos compramos as telas, pero elas bordaron. Tamén as dos guerreiros están baseadas nos restos arqueolóxicos dos guerreiros, que eses tamén aparecen no norte de Portugal, pero en Galicia tamén aparecen restos, pero en fragmentos. Pode aparecer unha cabeza, un torso, pero, bueno, que tamén forma parte da nosa historia. Bueno, un traballazo. Ademais, son perfectas, bueno... De feito, incluso eso, non teñen agora nin netos nin fillos no cole e colaboraron con nós durante todo o curso. Como volvo a decir, a utilización de materiais da natureza. Isto foi o segundo ano, como íbamos a continuar co mesmo proxecto, pois
nos primeiros días de clase fixemos aí pois, tecendo a natureza. Titulamos esta actividade no patio. Os personaxes. Bueno, xa puxen esta tamén aquí, que, bueno, evidentemente personaxes, o alumnado, e esa tela que portan os nenos, as nenas, foi para conmemorar o Día da Muller, e esta fixemos o curso pasado. Como a temática nas bibliotecas era o tema do cómic, pois iso intenta representar como tres viñetas e a evolución do traballo cos tecidos, no? Con un telar, unha máquina de coser e despois xa coser téxtiles a última chica. Isto foi porque a coordinadora, que era María Morán, de Biblioteca Creativa o curso pasado, nas xornadas que houbo, pois estuvo Bea Lema e realizaron pois un taller na que se facía a montaxe que podes facer con tecidos, non? Personaxes, para min, iba a poñer como protagonistas os nenos, para min o mismo nivel, o profesorado, a implicación, a formación de todo o profesorado no uso de todos estes dispositivos que temos agora nos centros. Estas son dúas das mulleres, aí están bordando o petrolifo que temos aquí, eran as que viñan, sobre todo elas dúas eran as que viñan o venres. Está bordado a man, despois vos animo a que vos acerquedes a velo, tamén por detrás, pero vamos, que merece a pena, sobre unha tela de liño. Personaxes, pois tamén as formadoras que tivemos, imprescindibles porque nos asesoraron en todo este tempo, no? Paola Guimeráns, Carmela, que é de Maker Store Carballo, e, por exemplo, a chica que aparece aí na terceira imaxe é a guía do Concello de Muros, que ela é licenciada en Historia, e entón nos acompañaba pois nas salidas que facíamos polo noso entorno, onde contamos con este patrimonio arqueolóxico fantástico. O público. Sempre que se fan este tipo de actividades é moi interesante que se compartan co resto do alumnado. O alumnado nun centro ten que saber o que se está facendo nas outras aulas. E o alumnado, por exemplo, de infantil, cando se fai un proxecto deste tipo, hai que leválo para que vexa os seus compañeiros expoñer, para compartir todo este tipo de actividades. Bueno, esta tamén foi unha que fixo este ano Alejo, que foi unha pasada aí en ciencia para traballar sobre os planetas interiores, con robótica, programación, bueno, unha pasada. E, por último, casi aparece aquí a narrativa, pero non por eso menos importante, senón para min o fundamental de todo este traballo. Realmente, para nós, todas estas actividades que se fan de creación teñen que ter detrás un fío conductor e ten que ter un sentido para o alumnado. De aí a importancia de que traballemos con proxectos documentais e de que haya durante todo un curso unha temática que aí dé sentido a todas estas actividades que se fan, porque é verdad que en moitos coles se fan actividades, pero moitas veces quedan inconexas. Por exemplo, un produto como este, ao nivel que igual que alcanzaron os nenos, o podíamos facer agora, pero non tería o mesmo significado e o mesmo sentido para o alumnado que se non estiveramos traballando durante estes 2 anos en toda coa temática da prehistoria en Galicia, no? E realizando investigacións e que sepan, pois, por exemplo, como se vestía naquela época, como eran as construcións. Entón, é moi importante esta narrativa, que aquí comezou coa visita nocturna a Laxe das Rodas, que está a 10-15 minutos do noso centro, coa guía do Concello, e que queríamos que acabase con esa posta en funcionamento do petrolifo, porque este petrolifo hai unha interpretación que fixe un filólogo galego, Fernando Alonso Romero, que di que pode tratarse dun calendario lunisolar. E insisto en que é unha interpretación, no? Pero bueno, el tivo moito trato con un arqueólogo, con Luis Monteagudo, o sea que non é calquera o que fixo esa interpretación. E bueno, como sempre en Biblioteca Creativa se fala de que hai que explorar, que hai que investigar, que hai que crear, vos vou a poñer un pouco como plantexamos a primeira actividade dun proxecto do e-téxtil e como chegamos a este último. Nos nesa salida que fixemos, como era nocturna, os nenos levaron lanternas, no? Entón, bueno, eso foi, éxito total, tanto como a visita. Casi foi o máis emocionante.
Entón, o que lles plantexamos despois foi, bueno, pois lle vamos a dar unha lanterna sencilla e compramos estes que tamén lles fai moita gracia, o ventilador, porque realmente aí hai un motor, e lles dimos para que analizasen a ver como funcionaba isto. A ver, que aí o que facían era pois desmontalos, non? Analizamos pois como son por dentro, que aspectos teñen en común e en que se diferencian, porque realmente un circuito super sencillo non necesita tampouco tantas cousas, non? E despois que, bueno, vai entrar ahora a seguinte diapositiva que está moi simpática, nós despois sempre o que lle damos é unha pila plana e un LED para ver que vexan como teñen que colocalo para que funcione, non? Entón aquí sale... É así non. Hai que poñer o pau largo por o positivo e o pau pequeno por o negativo. Se fose ao revés non funciona. Se pos ao revés non funciona, que iso é categórico. É unha pena porque se xirou. E salen normalmente cando yo das intentan clavar aí o LED por un lado por outro, pero sempre como traballan en estas actividades en grupo, sempre hai alguén que o coloca ben e despois se van todos, ai, a ver como é. E realmente que esta é a base, o de positivo con positivo e negativo con negativo é unha base para despois chegar a traballar coas placas microbit. Bueno, nos os vamos guiando e sempre decimos, bueno, pero se o interruptor está aquí e a luz está aquí arriba, bueno, para que vexan a necesidade do cableado, non? De que hai que poñer aí uns cables para que eso funcione. Entonces traballamos cos circuitos de papel. Estos son super prácticos, porque podes correxir, se se che rompe faz outro, e aí xa pois conectan o LED para que funcione eso. Despois xa podemos pasar a algo máis abstracto, igual en principio para eles, non? Como poden ser esta montaxe destes circuitos, pero se xa montaron o anterior non teñen ningún problema. Mentres tanto, están facendo unha investigación pois, na área de linguas ou en sociais sobre as constelacións e despois lles propoñemos unir todo isto que estamos traballando. Vamos a coller unha constelación, a Osa Maior, a Osa Menor, e vamos a montar un circuito para que eles pois, o iluminen. Bueno, esta xirada tamén, isto era un pouco para que marcasen por onde iban a ter que colocar ese papel conductor en paralelo. E bueno, aquí xa sigo porque senón non me dá tempo. E aquí despois se ve, por exemplo, como montaban esos circuitos en papel e en paralelo para iluminar unha osa maior e unha osa menor. E despois, bueno, me vou a levantar para poñer este. A ver se se... Bueno, se non se me sabe. Queres levar o micro? Non. Bueno, Bueno, agora vos explico un pouco como é esa interpretación que hai do petrolífero que fixo Fernando Alonso. Bueno, isto pode ser un calendario lunisolar. Entón, o que é a espiral de arriba e a espiral de abaixo representaría a parte solar, de como desde o solsticio de inverno, que empezaría na espiral esta pequeniña, isto marca o corte de, por exemplo, isto vai a ser decembro e isto vai a ser xaneiro. Entón, a espiral de arriba vai desde decembro hasta xuño, iría desde o solsticio de inverno hasta o solsticio de verán. Por qué? Porque nesta época as horas de luz van en aumento. Entón, por eso, se está movendo realmente as luces, nos están indicando como se lee este petrolífero. Desde o interior van medrando as horas de día e aquí vedes que vai de fora
para dentro, porque serían, a partir do 21 de xuño, as horas empezan a ir a menos, entón representaría desde xullo hasta novembro. Vale, despois, as coviñas representarían a parte lunar. Entón, fixadeos, aquí realmente hai 13 coviñas. Entón, se nós contamos desde o solsticio de inverno hasta o seguinte solsticio de inverno, salen 13 fases lunares completas. E este petroglifo, é real, ten aquí 13 coviñas. Despois, ao rededor, vedes que hai, en total serían 65 covas. O 65 é un múltiplo o sea, se multiplicamos 13 por 5, salen ese 65. Entón, din que podería representar 5 anos. Nós o que fixemos para traballar co alumnado foi decir, vale, pois entón, se son 5 anos, vamos a empezar 2021, 22, 23, 24 e 25. Como estamos no 2024, por eso aparecen estas xa iluminadas hasta aquí, que isto teria que estar tamén, porque serían os anos que xa pasaron, no? Destes 5. E agora, eu o que vou facer é ir nesta microbit marcando números, vou a marcar primeiro 12, entonces vades a ver como se van iluminando a parte solar, pero que tamén se van iluminando aquí as fases lunares, tanto aquí como neste lateral, vale? E agora sí que teño que soltar isto. E isto funciona con unha función que ten a placa microbit, que é a función radio. Eu aquí envío un número e entonces o que fai isto é... espera, non sei como estou falando. 8. Comezar por 12 e despois a ver este libro. Non funciona. Pois ser directo. Agora sí. Vedes que así, por exemplo, enviando 12 se ilumina aquí se van a iluminar 2, despois vai de 1 en 1, e aquí se iluminaron 2 tamén, porque claro, como temos 12 meses e 13 fases lunares, pois queda un pouco así. Por exemplo, ahora xa vou moi rápido, isto é xaneiro, aquí, por exemplo, marco febreiro, debe ser as pilas que xa están en medio. Marzo, teño que chegar a novembro, porque estamos en novembro. Bueno, este sería xuño. Nós, por exemplo, no cole presentamos o 21 de xuño, que era o solsticio de verán, e entón quedou iluminado así. E agora, como estamos en novembro, pois vou decir como, bueno, vou ir a novembro. A ver, mirad, por exemplo, así, se iluminaría aquí abaixo, e novembro sería o número 11. Ai, que me pasei, perdón. E el 11... quedaría así, pues todo iluminado. Esta forma. ¿Voy a apagar ahí? Así para que se... Sí, a ver si Ay, espera que se veixe o sitio. Bueno, e ahora sería así e pechamos o telón. Así está. Pero cae por aquí donde quiero. Y para deslizar. Para deslizar para arriba. Para atrás. Vale. Arriba para abajo. Vale. En el de ella era para arriba. Vale. Cuando tú me digas. Vale. Bueno, moitas grazas. Vamos a escoitar agora a experiencia de Carmen na súa biblioteca, no seu centro educativo. Moitas grazas, Silvia. Bueno, hola, que tal? Eu chamome María. O de Carmen casi nunca usei, pero bueno, está aí posto fora, que me sorprendeu hasta a min ver aí o de Carmen. Bueno, eu traballo no CEIP Emilia Pardo Bazán da Coruña. Quería contarvos un pouco o que é o noso centro para que entendades como funcionamos coa biblioteca creativa. Escoitaseme ben?
Vale, non? Un pouco máis. Vale, pois nós somos un centro, bueno, bastante grande, temos aproximadamente uns 600 alumnos, temos 40 e pico profes, dos cuales 13 son parte do equipo da biblioteca. Somos un cole bastante estable porque, excepto 2 persoas, todos somos definitivos. Eso axuda moito cando arrancamos proxectos para darlles continuidade. Somos biblioteca creativa desde o 2021, somos un centro LIA 3 desde o 22, 23. É que está ali o meu coordinador. Bueno, fai 2 anos que somos un centro LIA, vale? Eso supuso para nós un cohete que fixo que cambiara prácticamente todo o centro, vale? Vos vou poñer unhas fotos, se isto pasa, no? Así. Bueno, nós temos 2 espacios na nosa biblioteca por cuestión arquitectónica. Era imposible ter 2 espacios suficientemente grandes para todo o que nós queríamos facer. Así que na primeira planta temos a nosa biblioteca de ficción, como as que tedes vos, é dicir, catalogada por CDU, coa clasificación para os distintos lectores, e a parte que nos interesa, aínda que aquí suceden moitas cousas de biblioteca creativa tamén, perdón, esta é a nosa Bibliolab, vale? Nos consideramos que somos unha única biblioteca, a pesar de que temos estes 2 espacios, o único que facemos é decidir a onde queremos levar os nenos e como queremos traballar en cada un dos espazos. Aí xa estades vendo que é un espazo moi atractivo, de madeira, todo acristalado, un pouco desordenado porque están aí as mochilas preparándose para salir. Tamén temos a radio na Biblio. Quería un pouco contarnos o que temos dentro da biblioteca, vale? Guau, sí, a verdade é que é moi guau, xa sabedes o que son. Os cartos cambian moitas cousas, non? Pero, escoitade, hai un vídeo no noso... Hai un vídeo na nosa canle de Vimeo que explica o proceso de onde empezamos, porque non empezamos aquí, empezamos como moitos de vos, pois pintando as paredes, expurgando e sacando todo o almacenaxe que durante anos tiña sido a biblioteca, vale? Isto desde o 2008 empezamos con estos cambios. O que vedes aí, bueno, pois son unha zona de pezas de construción, unha mesa de luz con todos os cachivachos que están guardados por as esquinas, os fondos de informativos que os temos na Bibliolab, esa mesa do centro é unha mesa preparada para a robótica, con un borde precioso que evita que os robots caigan da mesa, eso é importante, aprendes cando xa rompiches un par deles. Temos unha zona, bueno, vedes que temos unha pantalla, un monitor bastante grande, temos unha zona de cocina, temos fregadoiros, a cociña é unha cociña pequeniña, con un pequeno horno. E na parte de arriba, vedes que esta é a última adquisición da biblioteca, temos luz negra, que se instalou na biblioteca. Luz negra, os focos de luz negra. Arriba de todo. Están colgados no teito. Despois de darlle moitas voltas de como podíamos facelo, decidimos que se colgaran no teito. Aínda que a parte dianteira da biblioteca é de cristal, cando baixas todas as persianas, prodúcese o efecto que nos buscábamos de oscuridade. Isto é un pouco desde outra parte, pero, bueno, o único que aporta maior é isto. Bueno, xa vedes que temos unhas mesas que permiten agrupar os alumnos de formas moi distintas e temos unha zona de microscopios para que vayan a investigar. Os 2 espazos da biblioteca están sempre abertos no recreo, todos os días. Están atendidos por un mestre que é o que está de garda e os nenos de quinto e de sexto que funcionan como axudantes. Todo o que ten a Bibliolab e todo o que ten a biblioteca sale no recreo. Eu penso que hai moita afición no cole para sobre todo a Bibliolab, fanse colas para ir. No recreo é certo que hai moito barullo, moito jaleo, porque cada un está facendo o que lle apetece, desde robótica, construcións, debuxar, o que en ese momento estou un pouco nerviosa, vou a relaxar un pouco porque non me está salindo demasiado ben. Vale. Unha cousa importante que temos é un carro onde temos 17 iPads e uns 13 portátiles. Eso é tamén fundamental. Sí, xa o sei, sí. Perdón. Sí,
Sí. Eso é fundamental porque senón gran parte das cousas que vos vou presentar hoxe non serían posibles, vale? Imposible. Por moita vontade que nos lle poñamos. Pero empezamos tamén sin nada, sin iPads e sin nada. Entonces agora vos vamos a presentar un dos nosos proxectos estrellas porque é un proxecto que está xa moi estabilizado no cole, arrancase en novembro, mes da ciencia, sucede todos os venres de aquí a fin de curso, ese día a Bibliolab está cerrada, os nenos do centro van pasando en quendas para que, experimenten coa ciencia temos todo preparado con unhas infografías para que eles poidan desarrollar o experimento e partamos de experimentos moi básicos para o primeiro ciclo, como pode ser a refracción, e chegamos a cousas máis complexas, como pode ser facer o slime, que é para os cursos superiores. Como os axudantes xa pasaron por isto, é moi fácil que eles se fagan cargo da actividade, non que funcionen como unha especie de mentores, aínda que sempre hai un profe con eles. Aquí vos poño así algún exemplo do que se fai. Vale, que son, fixemos circuitos con papel. E agora quería enseñaros un pouco como funciona o equipo de biblioteca e como a biblioteca creativa aporta ao conxunto do centro e ao conxunto da biblioteca, vale? Nos decidimos o PDI ao finales de curso, decídese no claustro, despois das distintas propostas, votase e decidimos un proxecto, un PDI, para o próximo ano. Cando arranca o curso, nos queda buscar un título, que en eso sí que participa toda a comunidade educativa do centro, e casi sempre facer algún tipo de logo, que eso fan os nenos, e se escolle por votación popular. A partir de aquí, con todas esas cosas que nos temos na biblioteca creativa e na biblioteca no seu conxunto, falta, por un lado, o traballo da biblioteca, fundamentalmente do coordinador, que lle dá forma a todo iso, que decide que imos facer, que herramientas vamos a utilizar, cal vai ser o noso produto final, quen vai a facer cada cousa, e empezamos a traballar. Vou vos falar fundamentalmente dos dous últimos proxectos do centro, pero na nosa página web tedes os últimos 4, na parte de arriba de todo, tedes un enlace para que veades o que se fixo antes, vale? Entonces, vamos a traballar Galeguízate, que era patrimonio material e inmaterial de Galicia, largo, amplio, difícil de concretar para os nenos. Que podíamos facer co diseño 3D? Pois o primeiro que fixemos foi investigar na Bibliolab, cos fondos de informativos que teníamos, algún fondo que se comprou específico, como por exemplo un de símbolos celtas na Galiza, que nos foi moi rentable porque arrancamos deseñando con Tinkercad pequenos torques, figuras celtas que son bastante sinxelas de facer simplemente co dedo. Unha vez que eles decidiron que tipo de patrimonio querían traballar, nos faltaba que eso estuvese escrito en algún sitio. Intentamos que sea algo pequeno, evidentemente movéndose dentro dos fondos da biblioteca e das páxinas webs que nos podamos escribir para eles, bajo ningún concepto copiado, é dicir, non vale que me poñas a Wikipedia, tes que reinterpretalo coas túas palabras, e ao mesmo tempo pedímoslle que vayan facendo o debuxo pensando que van a usar Tinkercad. Mentres estamos facendo isto, aprendemos as ferramentas básicas para usar Tinkercad. Normalmente leva un par de sesións, non? Porque a parte difícil de Tinkercad é despiezar esa figura que ti queres facer para, con formas xeométricas, conseguir facela, non? Isto fíxose. Complicado porque xa vedes que ten moitas distintas figuras. Este é un exemplo, vale? Eles parten de Coruña, evidentemente somos de Coruña, entón o primeiro que saliu de Coruña foi os monumentos de Coruña. Isto é a Torre de Control, tivemos o obelisco, a Torre de Hércules, a teño aí despois para que a veades xa impresa. Eles fan toda a parte de deseño, nos intentamos axudar cando vemos que teñen algún problema grave. Tamén facemos a veces o despiece, porque evidentemente imprimir isto en vertical é moi complicado, entón esa parte sí que a facemos nós, a parte de impresión. A parte de impresión a facemos nós, pero o resto, todo o diseño é deles, peleado. Me gustaría que os fijades nesa gaita que está despiezada
despois pégase, temos un momento de postproducción, bueno, temos un momento de análisis de que saliu mal, porque moitas veces as pezas cando as imprimimos non salen ben. Entonces pedimos que eles intenten analizar. Ás veces vamos un pouco xa pillados de tempo, moitas veces hai algunhas correccións que facemos dentro do equipo de biblioteca. Pois, por exemplo, cando algo queda separado da placa, pois xa sabedes que dá problemas. Pero o ideal é que eles analicen que saliu mal co churro que sale da impresora, non? Bueno, aí vedes a Torre de Hércules. Este mesmo proxecto replícase ao ano seguinte, pero o obxectivo é distinto. Ao ano seguinte, o noso obxectivo foron os bosques de Galicia. Entón, empezamos a traballar e descubrimos que era moito máis complicado para eles decidir que querían diseñar, porque nun bosque os animais son complicados, aínda que se fixeron intentos e algúns bastante bons. Decidimos entonces limitar un pouquiño o que les iban a facer e cambiar o proceso. Lanzamos retos voluntarios, cada un escolleu o que quería e polo menos a primeira peza era unha proposta pola biblioteca. Despois xa fixeron eles o que quixeron. É interesante, bueno, traballamos con quinto e sexto a 3D, non? Evidente. Somos de Disgal, eles teñen dispositivo. Teñen a súa conta de Disgal, a súa contrasinal, co cual poden tanto leválo á clase unha vez que termina o obradoiro da Bibliolab, como facelo desde a casa, que xa depende un pouco do interés de cada un. Hai algúns que producen 3, 4 e 5 pezas, hai algúns que se quedan en unha, pero todos son capaces de aportar e de crear algo. Vou beber que me estou quedando sen auga. Sigo. Vale, luz negra. A luz negra mercouse porque foi unha demanda do profesorado do centro e, tiñamos un par de proxectos que nos parecía que poderían resultar chulos coa luz negra porque é moi lucida para o pouco traballo que implica, sabes? É dicir, por moi pouquiño que fagas, eso queda que parece que fixeches unha cousa e a eles tamén teñen a mesma sensación. Entonces, o alumnado de cuarto creara dentro do proxecto unha narrativa sobre os bosques que estaban en peligro, a partir de aí transformaron en unha obra de teatro e a partir de aí, introduciron a luz negra e fixeron a representación a fin de curso para todos os seus compañeiros. Tamén fixemos talleres de luz negra, sobre todo con infantil, porque, o efecto wow é fulminante para eles. Vale, e textiles. Pois un pouco é o mismo, non? Nós temos textiles, podemos usalo para o noso proxecto? Si, como vamos facer? Pois neste caso fixéronse broches. É un circuito bastante sinxelo, pero este circuito implica que sepan coser, e non saben coser, así que o primeiro que fixemos foi coser. Coser en tea, aprender a hilvanar, facer un nudo, coser unha línea máis ou menos recta e terminar de rematar. Eso con tela e fío normal. O portapilas está feito na impresora do cole, é un circuito básico, non ten interruptor porque xa supoñía complicar bastante o que nos pretendíamos facer, e a partir de aí a súa imaginación. Sempre lles pedimos que antes de empezar a hacer as cousas, eso quede reflejado nun papel, e decir, vou facer isto porque quero que sea así, e que analicen, porque traballaron con feltros, están feitos con fieltro todos, se vedes. Aquí teño uns que están un pouco máis grandes. Algún fixo un auténtico paisaxe, entonces é imposible recortar pezas pequenas para un broche que se vai poñer nunha solapa de un paisaxe completo con árboles, animales, casas, entonces eles foron modificando os seus diseños hasta conseguir algo que sí poderamos facer. Sigo. Robótica, pois outra vez un pouco máis do mesmo, non? Que podemos facer que aporte para o proxecto, que ampare o proxecto, que anime o proxecto dende a Bibliolab para os pequenos? Pois os robots. Isto é un tabuleiro, unha alfombrilla feita para os escornabots, pero non feita por equipo de biblioteca. A maquetación si, o poñela chula si, pero o xogo, as normas, todo o demais está feito por eles, vale? Logo nos puxémolo un pouco chulo, porque este ano isto forma parte de un libro que se imprimiu que vai a casa nas mochilas de segundo, a mochila robótica que vai a casa e levan estes xogos para a casa. Voi ben? Voi moi rápido? Moi ben. Vale. Tamén lle dimos un pouco de voltas á inteligencia artificial co alumnado de sexto,
Además de ser Edisgal, en Sexto tamén temos Digicraft, entón están bastante acostumbrados a facer estas cousas. Fixeron un bot para dar información sobre os lugares emblemáticos de Galiza. E fixeron un xogo que é bastante divertido, é como un Akinator, sabedes que vas facendo preguntas, vai contestando, o sea, ti pensas unha imaxe na cabeza, ti vas facendo preguntas, el vai contestando, e ao final adivina cal é a imaxe que ti tes na cabeza. Vale. Facemos moitas producións audiovisuais, non só para lanzar o proxecto, senón tamén para reflexar, para que quede despois o que estamos facendo. Entonces, no noso canal de Vimeo debe de haber, non sei, como 200, 300 vídeos, non sei cantos hai, moitos vídeos. Vou a poñeros este pequeno vídeo que é do lanzamento dun proxecto de... Só vos vou poñer un cachillo pequeno, vale? Vou sobradísima. É que fun moi rápido, Vale. Bueno, isto sí que o fai o equipo de biblioteca, pero facémolo para lanzar o noso proxecto anualmente. Sempre... Temos algunhas follas que nos quedaron despois do incendio. Enviamos bolas para que poidades investigar e dicirnos de que especies son. Necesitamos a vosa axuda. Esperamos ansiosos as vosas respostas detectives. Bueno, pois eso, como nós íbamos a traballar os bosques de Galicia, pois o reto que lles lanzamos foi coñecelos. Como? Bueno, pois lles contamos aquí unha narrativa de un planeta lonxano onde os seus bosques están destruídos e que eles teñen que replicar esos bosques tendo como referencia os nosos. Isto lánzase o día das bibliotecas escolares. Cada aula recibe unha pequena caixa con o texto. Xa vedes que va un pouco así, bueno, maqueada con unha cousiña que fixemos en 3D e a partir de aí arrancamos o proxecto. Todos os encontros que teñen lugar na biblioteca tamén están enfocados ao que estamos facendo ese ano. Entonces, o ano pasado veu Dolores Tembrás a facer un taller, estábamos traballando os bosques sobre as árbores e os paxaros dos bosques galegos. Pablo Otero estuvo no ano de Mergúllate, no que traballábamos o mar. E Carlos Gallego veu o ano pasado a partir de unhas xornadas que hubo de biblioteca, que foi cando o coñecemos, e nos fixo un taller de collage con animales do bosque. Bueno, a biblioteca creativa o que pretende sempre é aportar ao centro e cubrir as necesidades que teña o noso profesorado. Que pode ser desde facer agasallos para os pequenos, porque temos unha 3D, esos agasallos ás veces evidentemente non están diseñados polos nenos, sino que están descargados de Thingiverse, pero bueno, dan empaque ao que ti queras facer, desde celebrar cumpleaños en infantil hasta celebrar o día das bibliotecas. Tamén forma parte de casi todas as actividades do centro, porque esa mesa que vedes aí de robótica sale a principio de curso. Nos iniciamos o curso con unha festa de principio de curso en vez de facer unha festa de fin de curso. Entón, o primeiro día de clase non temos clase, facemos, bueno, pois unha feria con maquillajes, karaoke, e a Bibliolab e a biblioteca salen ao patio, tanto con libros como con xogos de construción, como con os nosos robots. E logo permite que alguén como eu, por exemplo, que son de inglés, teña un sitio onde gravar vídeos e traballar con un croma, que tamén está ali na biblioteca, non? Entonces, este ano, na sección bilingüe en inglés, traballamos a Mondrian e conseguimos facer o noso Mondrian e meternos dentro do noso Mondrian con un simple croma da biblioteca. Foi moi rápido, pero é imposible. Como va a ser 10 minutos? Non pude estar 10 minutos, macho. Isto está mal. Eso que non. Non, bueno. Bueno, pois tedes máis tempo para preguntas. Porque eu xa non teño nada máis que decirvos. Fui moi largada, fui moi rápido, verdad? Non. Fui moi rápido. Así podedes preguntar moitas cousas. Non?
Temos agora uns minutiños para preguntas ou para, bueno, calquera cousiña que querades achegar. Non sei se queredes preguntarlle algo ás dúas ou... Pois mira, para facer eso, evidentemente as tesoiras deles non valen, nos temos na Bibliolab unhas 4 ou 5 tesoiras de verdade, cortar, porque que senón é imposible. Se non desgarras, non cortas. Sí. Non, as boas de costura sí que cortan o feltro ben, Eles fan o debuxo e despois sí que o cortan ben. Se hai algunha parte que está moi metida, pois axudamos, pero, bueno, como en todo, non? Tamén, quero decir, todos aprenderon a facer o remate final? Non, hai algúns que non, que xa sabes que lles vas ter que axudar. Nos vamos cubrindo as necesidades deles, pero sorprendentemente é algo que lles gusta moito coser, non? Que é algo que temos moi abandonado, que se está recuperando nos coles desde fai moi pouco tempo, e crea como unha comunidade moi agradable, e, bueno, loita contra o sexismo, claramente, porque sempre hai algún que di, hombre, es que yo non voy a coser. E, bueno, normalmente hai unha reacción contra el de, pues, por que non, por que non? Entonces, bueno, os textiles son moi lucidos tamén. Sí, que ás veces tamén permite implicar as familias Sí. neses traballos. É unha boa Sí. forma de achegar as Sí, familias. bueno, isto é un exemplo claro de traer a moitas, traer algo importante da comunidade para poñelo en valor. Algúnha outra cuestión ou dúbida ou achega que queirades facer? Eu, xa que teño un pouco de tempo, mirade, aí, cando... Fui moi rápido porque estaba nerviosa, podía haber ido moito máis tranquila. Cando vos puxen as pezas de 3D, a verdade é que ese curso era un quinto, son 3 quintos, é dicir, produceronse 75 pezas, pero era un quinto especial, eran uns nenos, bueno, estas casualidades que te regala a vida ás veces, que tres aulas no que son, bueno, pois curiosos, que non se paran ante nada, todos non, sempre hai algún que sabes que vai facer así, chus, xa está, que fixeches? Pois fixen un trisquel, bueno, parecese pouco, sabes, eso sempre vai pasar, pero, sin embargo, das marxen a que cada un poda facer o que queira, non? Sen exixencias, con moito currículum, pero sin unha avaliación directa. Entonces, bueno, creo que iso é unha das cousas que máis aporta a biblioteca creativa. E que a eles lles encanta vir. Evidentemente temos un pedazo de espacio ao que todos queren vir, porque os espacios crean aprendizaxe, xa o sabedes, non? Con isto do constructivismo. Bueno, o traballo que hai detrás é brutal, brutal. Nós temos moita sorte porque temos a Diego, que ten unha capacidade de traballo e que nos acaba arrastrando a todos. Todo o equipo de biblioteca ten horas, dependendo do teu traballo, máis ou menos, porque non traballamos todos no mismo. Por exemplo, eu nunca catalogo nin un libro, porque non teño tempo. Cada un vai facendo, traballamos como mini equipos, depende, hai xente que ten 3 horas, 4, eu este ano só teño unha, porque coa reducción horaria non teño máis, o sea, eu estou con 21 horas de inglés, unha hora de sección bilingüe, bueno, estou contando a miña vida, non? Unha hora de bibliotecas creativas, unha hora de polos creativos, porque, claro, o sea, quen vai levar polos creativos? Pois a de biblioteca creativa, se total é o mesmo, que sí que é certo, entonces non teño máis, o sea, aunque o equipo directivo, que sí que é certo que todo isto é posible, aparte de polo coordinador, porque temos un pedazo de equipo directivo sen medo, hai que tirar esta pared, tírase, non pasa nada, sabes? Hai que cambiar o despacho da orientadora porque necesitamos este espacio para radio, cámbiase o despacho, é dicir, iso é moi importante porque te estamos moi amparados, non? Porque non vale de nada que ti como equipo plantees, non sei, un reto, un paso diante se non tes detrás a alguén que te diga, sí, veña, pois tiramos para diante. Entonces, claro que isto é ventaxoso. E despois hai moitas horas en casa, sobre todo de Diego.
xa cho confieso, moitas, porque todo ese proceso anterior a lanzar o PDI de que imos facer, que produto vamos a facer, todo eso, a maquetación, que é o importante, porque cando ti o levas ao claustro, ten que estar ben presentado, sabes? Ten que atraer os nosos titores para que se metan aí dentro, todo eso é o que o fai. No quiere. Es verdad, yo estoy mintiendo. Non estoy mintiendo, estoy dicindo a verdad. El. E despois os demais, pois, vamos facendo moitas cousas, todas as que podemos, pero realmente o coordinador é o que leva, como nas vosas bibliotecas, o coordinador é o que leva o peso, pois, de todo, do bo e do malo, porque cando as cousas salen mal, a mí nadie me di nada, van a por el. Non. Eu estou nunha posición moi cómoda, con isto de... Dime. De cambio. Eu tamén veño dun cole pequeno, montar a biblioteca, esa participativa, por exemplo, nos recreos, que non damos os profes casi para gestionar todo, que son botellas. Entón, como facedes vos para organizar todo isto? En canto tempo facedes? Isto funciona, sí, sí. Bueno, pois en Louro, imagínate, o ano pasado éramos 5, este ano somos 4 con estes recortes. A ver, ali organizativamente o que facemos é que cada un de nós leva varias coordinacións. Entón, aí non podemos ter, é ridículo ter moitas reunións. Por eso, para nós é fundamental que todo parta dunha temática e que, o sea, que non pode haber unha reunión de normalización, unha de polos, outra... Non, aí o que nos axuda é ter ese tema de fondo e que aí, pois, todo o que traballamos desde todos eses equipos, pois, que se vinculen con ese proxecto que temos. Porque moitas veces se fan moitas actividades e o que digo, a ver, nós o que temos que facer é rentabilizar ese tempo. Entón, o que facemos é que todo este relacionado coa temática. E despois, pois, imaginadevos os horarios, o sea, ali... Pois prácticamente as horas non existen, o sea, ali estamos especialistas, que somos titores, que somos coordinadores de todo. Entón, pois, non sei, eu teño a dirección, teño a biblioteca, teño... un pouco así, pero, a ver, salir sí que sale, porque o vedes aquí. Nos o que temos, por exemplo, que eu sempre o digo, ali hai moi bo ambiente de traballo. A ver, tamén despois, imagínate, un centro como deles que ten tanto alumnado, Louro somos 3 aulas. Son 3 aulas mixtas que despois eu sempre o digo. A ver, entrar a un aula onde tens 3 grupos, pois é o que ten, non? Pero a ver, moitas veces para organizar, e de feito eso, chega un momento que pensas en... O sea, nese momento ti xa estás vendo a actividade que vas facer na aula de infantil, na de primeiro, segundo e terceiro e na de cuarto, quinto e sexto. Porque Louro, e bueno, está aquí a directora que estaba antes, Irene, te chegas a acostumbrar. Este tipo de agrupamento xa fai que ti tamén penses dunha forma distinta e realmente, bueno, pois ali tamén Irene sempre nos deixou facer a todos os que estábamos ali, sempre nos formamos, sempre houve un ambiente moi bo e é rentabilizar esas reunións, o sea que sempre nos xuntamos e ali normalmente falamos de, a ver, como organizamos esta actividade, como facemos isto para... E o ves, chega un momento que eu penso que, bueno, lle pasará tamén a él, a veces de organizar, no, que acabas vendo xa as cousas, de como plantexalas. E se sodes 10, pois... Sí. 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 E sí, a ver, aí o profesorado para mí xoga un papel fundamental. E despois iso, de que a xente que este, o profesorado ten que estar a gusto, temos que estar todos a gusto, que se nos respete esa forma de traballar. E, bueno, nos ali eso, pois tamén tiramos paredes, adaptamos a adaptación dos espazos foi fundamental para este tipo de traballo. Pero, bueno, nos ali xa que tiñamos, que xa nos empezamos a formar en aprendizaxe cooperativo, porque se todo está da baixada de natalidade, imagínate nun pobo, nunha localidade como Louro de 1000 habitantes, pois o que sufrimos todo eso e nada. E organizativamente, moitas veces eu sempre o digo, para organizar un curso, moitas veces ai, non, eu por antigüedade que collo este curso, que tal? Bueno, en Louro se rompe absolutamente con esta es mi clase. Non. Ali todos damos, pois na aula de primeiro, segundo e terceiro, na de cuarto, quinto e sexto, sabes que che vai a tocar ese alumnado ou ese grupo que igual pode ter máis problemas ou non,
Entón, é todos a traballar por... Bueno, despois tamén hai outra problemática ali, que cando yo digo todos definitivos, miña nai, a ver, no rural é que xa non, incluso a veces non deixan a profesorado definitivo. Eu tive a sorte hasta ahora que quedábamos Candi e eu, que Candi estaba en infantil, e eu por eso xa collía primeiro, segundo e terceiro, entón os que iban chegando pois, para cuarto, quinto e sexto, no? Aínda que de feito eu tamén dou matemáticas, por exemplo, en cuarto, quinto e sexto, porque unha cousa que tiña que asegurar era que o proxecto non caera, entón tes que estar presente en todo por si acaso. Que pasa? Que sempre tiven a sorte de que viña xente que con ese proxecto e que ten unha formación, eu que di ela, isto engancha moito, porque é divertido e eu sempre digo, cando nos facemos a formación, aínda outro día fixemos co profesorado que nos veu novo, ves esa sorpresa de, cando se encende e se empeza a funcionar, entón a xente se engancha a esta maneira de traballar e despois tamén pois é máis fácil, bueno, xa non sei por que estaba dicindo isto, así, que vamos, que traballar desta forma engancha nos claustros, engancha aos nenos e engancha ao profesorado. De textiles. Sí, sí que é posible. E despois era o que comentábamos antes e o que decía ela, no? De poñer en valor, bueno, xa é moi importante que o alumnado, e se falamos de creatividade, de que se den conta que ti podes aprender de todo, de calquera persona, que se pode aprender tamén da costura, e para poñer un pouco en valor as mulleres que en Galicia, en todos os sitios, hai mulleres que cosen. Hai unha xeración aí atrás de mulleres, e que son unha xeración que, como digo eu, a xeración da sensatez, que veñen, o fan encantadas. As mulleres que cosen, lles encanta ensinar a coser. Despois, é un momento no que a xente pois, tamén se dá pé a que fales, é un acto social. Entón, bueno, pois non sei, moi bonito. A nos encantou telas con nós, elas estaban aí, bueno, que coseron horas e horas, que bordaron isto, e estaban alucinando tamén con eso de que fose a levar, elas levan cosendo toda a vida e que isto fose a levar 300 LEDs por detrás. Entón era como, madre mía, isto... E estiveron ali con nós e genial. E despois, mirade, a min, por exemplo, que Irene, sei que cosa, eu nunca cosín. E, a ver, para facer os téxtiles, o sea, con puntada arriba, puntada abaixo, sacas, a ver, que esta parte a fixeron porque para nos foi un pilar fundamental do proxecto. No proxecto, elas eran imprescindibles e fixemos que se sentisen imprescindibles porque nos guiaban para o que tiñamos que mercar, pero os nenos e os mestres non temos por que saber coser para nada. De feito, o sea, que non tiña, vamos, nin idea, pero empezas e te enganchas e oyes aos nenos decir, ai, como me relaja, a nenos chicos que cosían de maravilla, e, o sea, con un arriba ao baixo, todas as producións de téxtiles salen. O dos petroglifos, o mapa, que queda tamén moi bonito, está puntada arriba, puntada abaixo. Hai algún que chega a enganchar por atrás, pero non fai falta moito máis. Tampouco é a finalidade que o saquemos aquí unhos diseñadores, non, eso che sirve porque despois colles o fío conductor para introducir un circuito e non fai falta que sexa aí un control de que sepan coser aí moitísimo, vamos. Eu tampouco sei coser. Queredes que lle dé a volta para que o xa? É que te digo. As placas microbit teñen unha extensión que é a de NeoPixel, entonces realmente aquí hai como 200 e pico LEDs que veñen en tiras de 10 e están todas unidas. E por eso fai, o sea, que ti as podes poñer e que pasa? Que, por exemplo, esta de aquí hai unha que vai controlar o que vos dixen antes da parte solar, hai outra que controla a parte esta da parte lunar e esta que controla tamén a parte lunar, pero a de fora, non? Creo que era. Bueno, está así. E despois o que fixemos, as alumnas de sexto, como nos comenzos empezamos con circuitos analóxicos, o que sí que fixeron as nenas, que é a parte que falla un pouco aquí, é coser esta parte de aquí fora, sí que a coseron elas, que esta están en analóxico, levan aí as pilas postas. E despois diredes, e isto pode programar un alumno?
Pois sí, mirade, nós o que fixemos foi falar coas nosas formadoras. Eu, en principio, chamei a Paola e lle dixen, mira, porque o vin nun vídeo, digo, que é o que levan, o sea, como facemos para iluminar todo isto? Bueno, nos dixo que tiñamos que comprar uns adaptadores que veñan aquí para a placa microbit, e entón despois tiñamos o PFPP e dixémoslle á formadora que nos dixese todas as posibilidades que había para empregar as luces LED esta. E entón, o que che enseña é pois, o que aparece aquí, pois como programar para que unha luz vaya detrás de outra. E outra cousa que necesitábamos era como programar por rangos, que é dicir, pois de la luz número 1 hasta número 7 te iluminas de color azul. Desde a 7 a seguinte te iluminas deste color. Por exemplo, os rapaces les fai moita ilusión, porque, por exemplo, tiñan as tiras de LED, se hai unhas páxinas en internet que incluso ti tes unhos códigos aí, que introduces eses códigos e te sale a cor que queiras. Que eso en teoría, porque nós non queríamos que quedase esta parte final toda en vermello e ao final, bueno, nos dixeron que igual era pola calidade das tiras LED que non iba así. E tampouco é unha programación complexa. Sí que tivemos que meter man en algunha cousa, pero bueno, o que é o deseño da programación, pois o fan eles. Imaginadevos os nenos que a maioría ahora teñen incluso LEDs na habitación, pois estar practicando aí cos LEDs na clase, non? E iso, que vos digo das placas microbit, que eu de toda esta parte, bueno, non sei se eles tamén están aí de acordo de todo o que se pode construir en torno a elas, non? Que pode ser pois, un proxecto como este ou as cousas tan bonitas que fixeron eles aí no seu cole. E que a placa microbit a nivel creativo, vamos, isto ten unhas posibilidades increíbles. E nada. Temos unha ampliación de biblioteca con unha cacho como de aula grande, amplia, donde esta consellería abasteceu e temos xa mobiliario para desenvolver ello. Todos estamos pensando por onde empezar, non? Entón, claro, é un pouco saber que eu non teño contacto directo cos nenos de primaria. Teño no patio, cando por ali de visita, ou teño nos recreos, cando podo, estar na biblioteca, porque teño ganas de patio en secundaria, pues andamos así. Entonces, o noso problema ahora mismo é centrar un poquinho, non? A donde nos diriximos, que queremos para empezar? Porque logo cos anos iremos, non? Entón, un pouco, por onde empezamos? Textil, empezamos, queremos cousas que os nenos podan, que decías que acceso no recreo, non? Acceso un pouco libre, que podan, pero logo, claro, ten algo de centro, igual este ano non, pero ano que sí que haberá que empezar. Entonces, hai consellos básicos para novatas de como empezar. Non sei se podedes contestar moi brevemente, porque temos que ir baixando xa. Vale, moi brevemente. Sobre todo, busca metas cortitas e moi concretas. Nin se te ocurra poñerte a pensar en textil, robots, no. Algo moi concreto, pois eu que sei, pois se neste trimestre consigues sacar un par de actividades para os escornabots, xa fixeches moitísimo. Pero non sodes vídeos creativa? Pero en primaria sodes, bueno, pois coquetés. Vale, pois coquetés unha cousa, un par de actividades e despois vas sumando, porque isto é algo que se construe a moi longo plazo e que vai ir, claro, se non sentes como unha losa, é como os nenos cando aprenden, ti non lle podes pedir que salten de aquí a aquí, tes que ir, pois isto é o mesmo, porque se non, eu penso que xenera moita ansiedade e moita frustración, non? Algo así. Bueno, quedan aí agora, pero igual o próximo ano, se ti arrancas, por imagina, robótica este ano, o próximo ano podes arrancar outra cousa, e o camiño que andiveches xa está aí, xa o podes volver a andar, é como un fondo de armario para poder sacar cousas, claro, todo o que hagas sempre... Sí. Sí.
Pois moitísimas grazas ás dúas e a vos por estar aquí con nosotros. Bueno, lo hice muy rápido, no, lo hice muy rápido. No hablaste rápido, que hay gente que habla rapidísimo y se repite y no se... Y no, Y claro, no metí mucho porque me pareció que en 30 minutos me iba a dar tiempo para a nada. esperar un poco. Claro, bueno. Pero no hablaste Está rápido. todo en el blog, pueden ver todo lo que quieran. Exacto. Se puede ver todo el material, luego Si yo me muevo mejor en charla así directa, que sabes que esto de exponer se me hace un poco más cuesta arriba. Bueno, ha sido un placer. Igualmente, vale. Muchas gracias.